somos Isabel e David, estamos este ano, outro ano máis, co musical do Chivite, neste caso é o 8º musical, despois de facer La La Land no ano pasado, tras os 3 anos de pandemia, pois fixemos este ano un popurrí de 13 musicais diferentes. De feito, esta é como unha innovación, porque en todos os musicais anteriores o guión estaba baseado no guión orixinal dun musical xa existente. Este ano a proposta é diferente. O que fixemos é escoller números emblemáticos de moitos musicais, Sister Act, Cats, Billy Elliot, Anastasia, e David creou un texto teatral que o que fai é enlazar todos os números musicais. Os protagonistas son pois unha familia, parte dos membros da familia, bueno, de feito a nai, traballa neste lugar que é o Chivite Odeón como limpadora e ten un fillo que quere ser artista. E aí o deixamos o argumento. Toda a acción teatral, como novidade, transcorre fora do escenario. É dicir, no escenario únicamente imos ver números musicais, coreografías, cancións, todo o teatro é fora do escenario. Entón teremos a persoa que traballa na taquilla, o que traballa no bar, os que traballan limpando, a crítica literaria que ven a facer as súas críticas cando hai cada representación, a profesora de ballet, os policías que van contra a manifestación, os mineiros, etc. Todos eses personaxes son os que están detrás. E a idea é pois dar unha visión panorámica pois dun total de 14 números musicais escollidos entre 12 e 13 musicais moi coñecidos. Bueno, facer distintos números de distintos musicais, o reto fundamental coido que foi a nivel teatral, porque implicou como facemos para que teña sentido. Vale? Se noutras ocasións tiñamos escollido pois musicais xa existentes, non había que ligar os números musicais porque todo tiña sentido. Entón o reto esta vez foi como facer que non fose simplemente unha listaxe de números soltos, como facer que fluíse, que todo tivese sentido. E eu penso, a ver que di o público, que David conseguiu co seu guión que a historia pois flúa, que teña sentido, que os números musicais estean ben integrados no texto teatral. Por certo, falando de texto teatral, temos un elenco de actores que son desde algún rapaz moi pequeniño de primeiro da ESO ata rapaces de Segundo de segundo de bacharelato. bacharelato, o sea, abarcamos todos os niveis, é un grupo teatral amplo. Como 13, 14 alumnos dentro do grupo teatral, máis bailaríns, que serán como pois, o doble deses alumnos, máis os alumnos que forman parte do coro. O coro este ano está integrado por profesorado, como sempre, por alumnado, pero tamén colabora connosco o coro a tempo. Coro a tempo, dirixido por Hilda Fernández. Entón, claro, soubemos que polos seus concertos, pola súa traxectoria, puxémonos en contacto con eles, e, bueno, unha maravilla colaborar con persoas tan apasionadas pola Entregadas. música e tan entregadas, a verdade. E despois, nada, temos tamén como novidade este ano a posibilidade de ver signado en directo toda a representación, a terceira representación. Aquí falamos xa das representacións que vai haber, faremos 4 en xuño, todas ás 8:30 da tarde. O musical dura 2 horas. Entón, dúas funcións serán aquí no Instituto, os mércores 12 e o xoves 13, ás 8:30. A primeira sesión está case esgotada, pero a segunda hai bastantes entradas aínda dispoñibles, xa dende hoxe para que quen queira poda vir a coller a súa entrada gratuita, pero imprescindible para poder vir. E logo temos dúas funcións a semana seguinte, os días 20 e 22, xoves e sábado, no auditorio. A sesión do día 20 é a que estará asignada en lingua de signos polas nosas compañeiras Carol, Irene e Posamai. Entón, a idea é, Que é unha pois, alumna de primeiro que unha da alumna de ESO. primeiro da ESO, entón a idea é pois que sexa unha actividade o máis integradora e inclusiva posible. Bueno, aparte eso do coro, do teatro, temos os bailaríns, un corpo de baile pois moi variado ademais, e creo que algunhas das coreografías que este ano elaboran Elena Pousada e Elisa Álvarez. Álvarez, penso que hai algunha coreografía que é moi das clásicas dos musicais, como por exemplo a de One, de A A Chorus Chorus Line, Line. que é unha das grandísimas coreografías da historia, outras máis clásicas do repertorio de Disney, como por exemplo Unha vez en decembro, de Anastasia,
é un vals, vale? E outras moito máis, pois, máis recentes, como por exemplo a primeira coreografía que se fai no musical, que é a de La La Land do Banco, Ujú. eh, eh, Con respecto ás coreografías, tamén queremos suliñar que dúas desas coreografías vanse bailar con música que gravou para nós o alumnado de orquestra do Conservatorio de Música de de Ourense. Ourense, Entón, dirixidos por Raquel Carrera, que ujú, é a profesora de orquesta e de violín, e que é a que fixo os arranxos. tanto o número América do musical West Side Story como o número Unha vez en decembro do musical Anastasia, a música que ides escoitar, claro, non pode ser en directo porque a orquesta non pode estar aquí, pero gravaron para nos Gravaron. a música coa que se van a bailar esas dúas E coreografías. todo o texto e todas as cancións do musical está en galego, o texto escribino eu, pero as cancións traduciunas Isabel dende o inglés. E tamén queremos mencionar outra colaboración. Hai outro número moi coñecido que é a canción Do Re Mi, en castelán o musical coñécese como Sonrisas e Lágrimas, en realidad é The Sound of Music, o son da música, e aí colaboramos con alumnado de infantil. Educación infantil, 3 anos. Sí, 3, 4, algúns por aí, Sí, de das Fernández Varela, vale, da Fernández Varela. Escola Infantil Fernández Varela. Entón, van a aparecer, tampouco poden estar en vivo, porque son nenos pequeniños e non poden estar en todas as funcións, pero van a aparecer os nenos de infantil da Escola Fernández Varela nun deses números, do Re Mi. E se me permites, os carteles que veredes por Verín a partir desta tarde, regaláronnos a imprenta das Airas, que son amigos nosos e dende sempre colaboran connosco. E queremos invitar a todo o público de Verín a que veña a ver o musical. Hai dúas sesións que xa están bastante A cheas, primeira e a cuarta. que son a primeira e a última, porque claro, veñen moitos pais, moitos familiares dos que participamos, claro, como participábamos tantos, temos moitos invitados. Pero a segunda sesión no instituto, que é o xoves día 13, 13, e a primeira do sesión no auditorio, o auditorio, xoves que é o 20. xoves 20, aí sí que hai No todavía xoves moitas 20 hai neste momento entradas. de sete filas de 17 butacas cada unha libres, neste momento. Entón, pois animadevos a pasar por a Secretaría do Taboa Chivite En a horario de recoller oficina, de balde, por suposto, as vosas entradas. e moitas gracias. Grazas.